Una declaración institucional a que se acordaron todos os grupos e de verdad que os felicito por haber acadado este acordo e a declaración que vou ler é unha declaración sobre o Holocausto. E di así: o 1 de novembro de 2005 a Asamblea Xeral das Nacións Unidas na súa 42ª sesión plenaria reafirmou que o Holocausto, que tivo como resultado que un terzo do pobo xudeu e innumerables membros de outras minorías morreron asesinadas. Será sempre unha advertencia para todo o mundo dos perigos do odio, o fanatismo, o racismo e os prexuicios. E tamén decidiu designar o 27 de xaneiro como Día Internacional de Conmemoración Anual en memoria das vítimas do Holocausto. Todas elas vítimas do nazismo, entre as que se contan tamén galegas e galegos. O Holocausto é o resultado dun programa de persecución e encarceramento e exterminio levado a cabo polo nazismo, que asesinou a máis de 6 millóns de persoas. Tivo a súa orixe no intento de eliminación da disidencia política e ideolóxica e derivou nun xenocidio que contou coa colaboración da ditadura franquista e que perseguiu miles de homes e mulleres que fuxiron do Estado español despois da derrota da República en 1939 e tras a instauración dun réxime fascista. En particular, este Parlamento quere lembrar os máis de 10.000 republicanos españois que terminaron deportados nos campos nazis pola colaboración do dictador Francisco Franco con nazismo alemán e o fascismo italiano. Segundo algunhas fontes historiográficas, preto de 200 deles foron liberados, pero nunca puideron regresar porque a ditadura franquista, que lles retirara previamente a nacionalidade, lles negou o dereito a regresaren aos seus países de orixe. Por todo isto, o Parlamento de Galicia fai súa a declaración da Asamblea Xeral das Nacións Unidas, na que rexeitou toda negación, xa sexa parcial ou total, do Holocausto como feito histórico. E condenou sen reservas, condena que tamén este Parlamento fai súa, todas as manifestacións de intolerancia religiosa, incitación, acoso ou violencia contra as persoas ou comunidades baseadas na orixe étnica ou nas creencias religiosas, teñan lugar onde teñan lugar. O Parlamento de Galicia constata coa Asamblea Xeral das Nacións Unidas que o descoñecemento e o menosprecio dos dereitos humanos orixinan actos de barbarie aldraxantes para a conciencia humana. O Parlamento de Galicia, un ano máis, é de acordo coa letra do espírito da declaración do 1 de novembro de 2005 da 42ª Asamblea Xeral das Nacións Unidas, chama a Xunta a traballar arreo contra os posibles brotos de racismo, xenofobia, antisemitismo ou outras discriminacións baseadas na orixe étnica ou nas creencias religiosas, e aos cidadáns e ás súas organizacións a permaneceren vixiantes para que nunca máis un réxime como o que produciu o Holocausto poida asentar entre nós nin en un lugar do mundo. Santiago de Compostela, 30 de xaneiro de 2019. Moitas gracias a todos.